Saben cal é a nosa postura e o noso convencemento que moito mellor unha facultade para toda Galicia, enraizada en toda Galicia e pensada para toda Galicia, unha gran facultade galega de medicina, que ter tres facultades pequenas. Por lo tanto, eu agardo que a Facultade de Medicina de Santiago, a Universidade, arranse ou chegue a un acordo entre eles mesmos sobre discrepancias que poidan ter sobre a proposta na que as tres universidades estaban de acordo. A Universidade de Coruña estivo de acordo, a Universidade de Vigo ten unha reunión esta tarde, pero a toda agora teño moitas veces ensalzado o comportamento do reitor especialmente, de non ceder a ningún tipo de presión e facer aquilo que cree que é millor non só para a súa universidade, senón sobre todo para Galicia, e, por tanto, agardo que sexa así. Se non é así, pois o outro camiño é tres facultades pequenas frente a unha facultade grande, potente e que represente a toda Galicia funcionando do xeito descentralizado que nos propusimos. Agardo que isto poida ser posible.